Boa tarde e mellor noite, cidadás e cidadáns, uns da casa e outros de fora, mais todas amigas e amigos de Arteixo. Damos comezo a entrega de premios da 27ª edición do certame de narracións breves que honra a figura do patriarca das letras Manuel Murguía. Chegamos así, máis un ano, a esta celebración extasiada dun premio literario que é desde hai tempo unha institución decana do sistema literario. E isto lógrase grazas ao compromiso perenne do Concello de Arteixo coas letras galegas, á sensibilidade da súa área de benestar comunitario, ao grande corazón da Concellaría de Cultura e Festas e á profesionalidade incesante do seu servizo municipal. Ademais da sempre abondosa participación dos inspirados talentos literarios que temos no país. Como é de rigor, compre comezar por lembrar o traballo de María Victoria Moreno Márquez, persoa homenaxeada este ano no Día das Letras. Nada en Valencia de Alcántara, provincia de Cáceres, o 1 de maio de 1939, e finada en Pontevedra o 22 de novembro de 2005, foi unha editora, traductora, conferenciante, escritora de literatura infantil e juvenil e profesora de ensino secundario en institutos de Lugo, Sanxenxo e Pontevedra. O seu texto máis coñecido é Anagnórisi, Galaxia 1988, 20 veces reeditado e traducido a varias linguas. Algúns trazos fundamentais da súa obra son o lirismo, o protagonismo dos animais e a crítica aos modelos de ensino obsoletos. Neste 2018, como figura do Día das Letras Galegas, será a cuarta muller tras Rosalía de Castro, Francisca Herrera Garrido e María Mariño a levar este recoñecemento. Acompañándonos esta noite, ao pincel digital, contamos con Luís Davila Malvido. Nacido en Pontevedra en 1972 e criado en Bueu, é humorista gráfico e ilustrador e particularmente coñecido polo seu traballo gráfico para o Faro de Vigo. Estudou na Escola de Artes e Oficios Artísticos Pablo Picasso da Coruña. Comezou a traballar no Faro de Vigo facendo infografías, portadas de suplementos, deseño de páxinas interiores e ilustracións, para pasar logo a facer unha viñeta diaria. Ten autoeditados 6 volumes nos que se compilan os seus mellores debuxos cómicos baixo o título xenérico de O Bichero. Xunto co actor Carlos Blanco Vila, fixo os espectáculos Menú do Día e Menú da Noite. Entre outros, recibiu os seguintes recoñecementos: Premio San Martiño de Normalización Lingüística, 2014, Premio Xo Manuel Pinto ao Compromiso coa Lingua, 2016, e varias edicións do Premio Fervenzas Literarias. Mais o mellor recoñecemento chega dos seus fans, que, como se vera nunha páxina creada por eles mesmos, valoran del moi especialmente o seu humor, a súa retranca, a capacidade de alegrar nosos días e de facernos sentir auténticamente galegos. Na outra banda, ao piano, non enfrontadas e non colaborando de modo interdisciplinar, contamos con Aida Saco Beiroa, nacida en Rianxo en 1998. A partir dos 6 anos iniciou o seu achegamento aos estudos musicais de solfexo e piano no Liceo Marítimo Rianxeiro e realizou posteriormente os estudos de grao profesional de piano co mestre Martín Millán. Ten asistido a workshops, masterclass e cursos con destacados teclistas e pianistas do panorama musical, entre eles Víctor Prieto, Abe Rábade, Ana Mafalda Castro, Mauricio Moretti e Josep María Culón. Na actualidade recibe clases do mestre Alexander Gold. De xeito paralelo aos estudios de interpretación de piano clásico, realiza composicións musicais tamén para piano. Metamorfoses é o seu primeiro proxecto artístico. Nel busca recrear a imaxe e a poesía dunha viaxe existencial e máxica de 12 meses pola natureza e o tempo, así como polas vivencias e as emocións que achou percorrendo o seu camiño dos 17 aos 18 anos. Damos paso agora, en primeiro lugar, á intervención do secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, a quen agradecemos vivamente a súa presenza. Moitas grazas, Alfredo. Moi boa tarde e noite a todos os presentes, señor
alcalde, membros da corporación, todos os nos acompañades, representando entidades ou a título particular, a secretaria da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que hoxe tamén está connosco, como non, a Luís Davila, que tamén ilustra día a día a nosa realidade galega. Moita xente, cando abro o Faro de Vigo, o primeiro que busca é a viñeta de Davila antes de ler a portada ou a novidade das cousas que pasan no mundo. E tamén o acompañamento musical desta xove pianista, Aida Saco, que coa súa interpretación xa endoza unha entrega dun premio o que non lles vou negar que lle teño certa afinidade dos premios existentes no país. En primeiro lugar, porque reflicte a viva intensidade con que en Arteixo fan vida cultural. Esta vila significada, estratégica dentro do que é a emerxencia da sociedade galega, pois ten un premio que leva, ademais, o nome dun ilustre galego que coa súa obra, coa súa vida e coa súa obra é un dos grandes piares, unha das persoas que pensou e que construiu, ou polo menos que deseñou ese gran constructo do que hoxe conhecemos como Galicia, que é Murguía. E o premio Manuel Murguía, que vai xa pola súa 27ª edición, é un premio plenamente consolidado, porque un premio, un concello pode convocar un ano, 2 anos, ata 5 anos, 6 anos, pero 27 anos xa quere dicir algo. Quere dicir que está inserto, que está permeado na sociedade do lugar onde se atopa. E por iso, hoxe, aínda que o tempo da miña estancia aquí vai ser breve, por ter que ir para outro acto nestes días previos ao Día da Terresa, afortunadamente cada vez hai máis actividade cultural, pois non quería deixar de estar aquí, en primeiro lugar, para animar e impulsar o Concello de Arteixo, que sei que cada vez que o fai con máis agarimos, ou hai que ver este escenario, o mimo con que está preparado e con que o fan. En segundo lugar, para felicitar as gañadoras e gañador, a Charo, a Tiago e a Mercedes. Aínda que non tiven a oportunidade aínda de ler a súa obra, estou seguro que a alta referencia e a alta nivel competitivo que hai nas obras que se presentan a este premio fan que eles teñan xa por diante unha brillante carreira literaria, porque o nivel que hai que demostrar para gañar o Murguía xa é moi elevado por sí. Por lo tanto, tendo a Xunta de Galicia, tendo o goberno galego, nada máis que dicir que o gallá todo o país estivese recuberto de premios Murguía, o gallá que Arteixo, que xa é un concello importante por sí, poida valer de modelo para moitos outros lugares, para que se convoquen moito máis premios literarios, para que esta florecente, este brillante momento que a lingua galega está pasando, a creación literaria, poida ser un reflexo fiel do que queremos que sexa tamén a nosa sociedade, que cada vez se lea máis, que cada vez se fale máis a nosa lingua, que ya transmitamos aos máis novos, que teñan espazos de uso onde poder familiarizarse e onde poder facer práctica de falar a nosa lingua. Esa é a gran asignatura pendente que temos neste momento. Unha xuventude máis preparada que nunca para falala, para lela, para escribila, pero que bote en falta espazos de uso que fagan que animen a empregala máis. Iso é unha das mensaxes que nos deixou xa no seu tempo María Vitoria Moreno, unha mestra, sobre todo mestra, que non era galega, que era extremeña, pero que chegou a Galicia e que estableceu, como dicía ela, unha relación de amor coa nosa sociedade, coa nosa cultura e coa nosa lingua. Unha dos seus grandes ensinos que, ao cabo do tempo, temos que proxectar, temos que mellorar e que concertamos en premios como este. Estou seguro que estamos axudando a impulsar. Estou segurísimo de que María Vitoria Moreno estaría moi orgullosa de que neste ano dedicado á súa vida e á súa obra, pois figuras como a de Murguía valesen de acicate, aliciente a moitísima máis xente que, como a ela, decidiu un bo día empezar a falar a lingua galega, na que se convertiu nunha gran mestra e nunha gran literaria. Moitas grazas ao Concello de Arteixo por convidarme a estar aquí, a todos vostedes tamén por presenciar un acto tan fermoso e tan emotivo e que no seu transcurso, que seguro que promete unha gran capacidade, unha gran calidade escénica, todos gocen do que é o bo facer do Concello de Arteixo e da literatura que dende aquí sai para a Galicia inteira. Moitas grazas e teñan moi boa noite. Do disco Metamorfoses, esta noite Aida Saco estará nos agasallar con 7 temas. O primeiro que xa oístes ten por título Berce. E como podedes intuir, remite ao nacemento, a descoberta da luz e da cor,
a beleza intrínseca da nosa chegada ao mundo e a como fomos recollidos por aqueles brazos que estaban a esperarnos. O tema que Aida tocará a seguir, Atmosfera, semella relatar o primeiro encontro co mundo exterior, coa temperatura e primeiras sensacións, coa experiencia de respiración na intricada paisaxe do mundo. Ao mesmo tempo, Luís da Vila tentará popor en imaxes a peza de Aida. É a vez do portavoz do xurado, o crítico literario Mario Regueira, que nos contará como se desenvolveu a escolla das mellores obras a concurso. Ben, pois debería comezar dicindo o evidente, que é un privilexio formar parte do xurado dos premios Manuel Murguía. É un traballo duro tamén, pero sobre todo é un privilexio, porque a xente que nos gusta ler, os críticos, polo menos, ao principio das nosas carreiras, e algúns máis adiante tamén, como é o meu caso, desfrutamos moito coa lectura. Poder ter de primeira man un conxunto tan inxente de relatos e tan variados todos,
devolvenos un pouco a idea da maxia que hai na literatura. A literatura sempre nos leva a mundos novos, a mundos descoñecidos. Creo que o caso destes tres finalistas é así, é dicir, temos pois distopías absolutamente opresivas, temos un relato dunha infancia opresiva, e temos un mundo novo, en certa medida unha alegoría que é unha maravilla, porque só a literatura nos ofrece esa posibilidade de crear cousas a partir da nada, de crear novas experiencias, de crear novos universos. Nese sentido, ben, foron moitos participantes, foi unha decisión dura. No xurado tivemos así, estivo un pouco reñido, pero creo que finalmente escollemos con ben. Non quero deixar de mencionar a fortuna que un premio destas características, con unha trayectoria tan longa e tan boa, ademais, que ten sacado tantos autores e tantas horas de calidade para a nosa literatura, teña unha perspectiva ampla respecto da opción ortográfica. Iso fai que non só os escritores e as escritoras da Galiza que escriben en galego teñan a posibilidade de participar, senón tamén os que optaron por outras opcións ortográficas distintas da oficial, e tamén nos abre as portas a esa especie de Galiza extendida ou Galiza secreta, por veces, que é a lusofonía. Creo que isto é unha cousa absolutamente maravillosa, realmente non é o máis habitual que aconteza, e por iso creo que é importante tamén destacalo. E nada máis, ata aquí a miña experiencia como xurado. Moitas gracias. O seguinte tema de Aida titúlase A Illa, e parece tratar sobre o recoñecemento do propio corpo como unha illa por explorar, e a necesidade de provocar ese estado íntimo en que nace a inspiración.
Convocamos agora no escenario as autoridades que entregarán os premios. A señora Concelleira de Cultura e Festas, Ana Bello Vázquez. O señor representante da Asociación Galega da Crítica, Mario Regueira. E o señor alcalde, Carlos Calvelo Martínez. É o momento de desvelar o ditame. Reunido o xurado, composto por Begoña Paz, escritora representante da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, Mario Regueira, crítico representante da Asociación Galega da Crítica, Teresa Moure, gañadora da 26ª edición, e Alfredo Ferreiro, coordinador literario que asistiu como secretario con voz e sen voto, decidiu por maioría conceder os 3 premios ás seguintes obras. Terceiro premio, consistente en 300 euros e publicación de obra ao relato Unha praia na Polinesia, de Mercedes Leobalde García. Uf, como cegan estes focos, que barbaridade. Aseguro-vos que había ben de tempo que non tiña boca tan seca. Estou moi contenta de ter recibido este premio, da que sexa o terceiro. Son veterana aquí, quedei de segunda outra vez, agora seguiré intentando para ir para arriba e non para baixo. Quería dar as grazas ao xurado, porque este recoñecemento, neste momento da miña vida, en que levaba tempo sen escribir, me motiva moito, digamos que vento nas velas, non, para seguir para adiante. Moitas grazas ao Concello de Arteixo por manter este certamen durante tantísimo tempo, contra as inclemencias dos recortes, etcétera, etcétera. E quería darlle as grazas a Luís, porque é unha gozada velo, e Aida é maravillosa, maravillosa. Desde aquí propoño xa que fagades un dúo e que paseedes este espectáculo por Galicia adiante. Moitísimas grazas. Segundo premio, consistente en 500 euros e publicación de obra ao relato A porta do recoñecimento, de Tiago Alves Costa. Entrego o premio á señora Concelleira de Cultura e Festas, Ana Bello. Moitas grazas a todos e a todas. É un placer enorme estar aquí e recibir este premio. Dar as grazas ao señor conselleiro, a toda a Comisión Política e ao xurado por ter acreditado neste texto meu. Quero agradecer, quero homenagear as mulleres que está representada neste meu relato e que são importantes na nossa vida, e há que trazê-las ao de cima. Uma homenagem também às mulheres da minha vida e às mulheres, a esta mulher chamada também, este símbolo que é a Galiza, que desde 2009 me acompanha e para mim é um símbolo mágico numa viagem interior que tenho feito e que é redentora. Muitas graças a todos e a todas. Obrigado. E o primeiro premio, consistente en 4.000 euros e a publicación da obra ao relato con redobres innecesarios Bochorno, de Charo Pita. Entrega o premio, señor alcalde. Boa noite, non traio preparado nada. Quero realmente, quero dar as gracias naturalmente ao xurado, a Arteixo, a xente que me acompaña tamén, a unha persoa que me contou unha pequena historia
lle aconteceu na infancia e que a partir de aí serviume como de xérmolo para ir ampliando un horizonte en un horizonte que se converteu neste relato bochorno. Tamén dicir que eu empecé este ano con ganas de ter disciplina. Entón, cando chegou o mes de xaneiro e vino un poquinho as bases do premio, dixen, disciplina. Rematei este conto, vou non mandar. De verdade, vou seguir coa disciplina. Nada, moitísimas grazas. O seguinte tema do disco Metamorfoses, Fervenza, semella representar como un ser que medra comeza a exploración do mundo, a conquista do espazo, as velocidades do vento e da auga do río, a capacidade de interactuar coa natureza e o poder de aventurarse na vida. A continuación, o señor alcalde Carlos Calvelo Martínez pechará oficialmente o acto. Boas noites. Xa non está presente, pero bueno, vamos a facerlle un saludo protocolario. Secretario Xeral de Política Lingüística, Valentín, membros da Corporación Municipal, asociacións presentes, coordinador, xurado, premiados, miñas donas, meus señores. Un mes de maio máis, quixera mostrar a miña gratitude por reunirnos de novo nesta entrega de premios, para render homenaxe a Manuel Murguía e as nosas prezadas letras galegas. Aínda que cada edición é única, por algún motivo, este ano é moi especial.
o ano que unha gran parte da cidadanía bautizou como Ano das Mulleres. A pouca visibilidade e o escaso recoñecemento do labor das mulleres no mundo das letras e das artes é notablemente significativo. Por iso, recibimos con ledicia a nova de que o vindeiro día 17, María Victoria Moreno se convertirá na cuarta muller a que se dedica o Día das Letras Galegas nos 55 anos de historia. Pontevedresa de adopción a súa figura como escritora e indosoluble ao seu paso pola ensinanza, deixando unha profunda pegada no seu alumnado pola defensa e amor a Galicia e a súa lingua. Un sentimento compartido polo Concello de Arteixo, unha institución de referencia a día de hoxe polo seu forte compromiso coa literatura galega despois de 27 anos de promoción da narrativa breve a través deste certame. O protagonismo das mulleres tamén está presente nos galardóns de hoxe. Dirixo as miñas felicitacións a Charo, Tiago e a Mercedes por seren as persoas gañadoras desta edición. De seguro, habedes de colleitar máis e novos éxitos nas vosas carreiras literarias. Tamén quixera dar as grazas a Begoña e a Mario como membros do xurado e ao coordinador literario, como non, Alfredo Ferreiro, o esforzo empregado durante os últimos meses en analizar minuciosamente cada un dos 63 relatos presentados. A música que nos acompañou no día de hoxe tamén ten notas femininas. Quixera agradecer a Ida Saco que nos amenizara a velada coa súa deliciosa interpretación ao piano coa que viaxamos a un entorno idílico e romántico a través dun cuidadoso repertorio da súa propia creación. Non podo pasar por alto a presencia de Luis Dávila para agradecer este evento. É un luxo poder organizar un acto deste calado poñendo a disposición da cidadanía o talentoso e inxenoso torrente de tinta deste humorista gráfico galego cas súas ilustracións. Vou facer un pequeno inciso. Eu que coñezo, teño grandes amigos que se dedican un pouco a ilustración, Patricia Calestelao, non sei se coñeces, Marcos Calo, pois vin como empezaron, como empezadestes todos, con lápiz, con tinta, de nenos, e sobre todo o cambio trascendental na aportación das novas tecnoloxías, como son ora as tabletas, que a verdade é que fan plasmar moito o que sentides, o vosso arte, e que, bueno, se pode ver nesta pantalla, non? Eu, si que, nese sentido, tamén quixera facer esta pequena aparición. Dou por pechada esta 27 edición do certamen de narracións breves Manuel Murguía, deixando unha mensaxe ás futuras xeracións. Ningunha loita está perdida, nin a defensa da nosa cultura, nin a loita polos dereitos das mulleres. Agardo contar de novo coa vosa presencia para a vindeira edición, para seguir honrando a nosa patriarca e as nosas letras. Moitas grazas pola vosa atención. Para finalizar, escoitaremos os 3 últimos temas do disco Atmosferas que non deixará de ilustrar de modo improvisado Luis Dávila. No primeiro, a cidade asolagada, vivimos a intensidade dunha crise existencial, o recoñecemento da existencia de segredos ocultos e a vontade de saber. O seguinte, Vida, semella contarnos como se asume a riqueza da vida na madurez, cos seus claros e oscuros, e a plenitude que se agacha en cada pequeno xesto da natureza e das persoas amadas, en cada volta do destino. No último, un novo comezo, queremos sentir a necesidade de descubrir os ciclos que sempre de novo comezan, descubrindo que a vida só ten sentido entendela vinculada á morte, e que a morte anuncia a súa vez o inicio do que nunca deixará de nacer. Chegados aquí, só nos resta agradecer a vosa presenza, a colaboración sempre atenta e xenerosa da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, así como da Asociación Galega da Crítica. E quero agradecer particularmente a presenza de Mercedes Queixas entre o público, que é a secretaria xeral da Asociación de Escritoras. Esperamos que teñades disfrutado con esta apaixonada celebración da literatura, da música e das artes plásticas.